Bueno, rapazas e rapaces, teño unha nova para vos. Quero facervos partícipes un pouco de algo que me fai moitísima ilusión. Onte, onte, comecei a gravar un novo traballo. Non quero compartir moitas cousas ao respecto ata que saia porque quero que sexa unha gran sorpresa. Quizás saia un single ou saia un videoclip antes a modo un pouco promocional, pero non van a sair moitos temas. Dentro logo do disco non van a sair case ningún tema antes de que saia o disco completo, porque quero que o escoitedes completo. Aparte vai haber cousas que vos van a molar, colabos que vos van a molar. E agora comeza a vosa etapa de expectación e de ilusión, espero, con este disco, sobre todo por a xente que me seguides hai moitos anos. Creo que isto é o mellor que eu teño feito. Toda a parte de preproducción e a parte miña de escrita, salvo un par de colabos que quedan aí pendientes, está escrita e os beats están feitos. Entón, pido vos paciencia porque nestes meses non subirei moitos temas, subirei algunha cousa que non vai a entrar no disco, cousas aparte. Farei colabos, teño un montón de colabos pendentes con colegas que este é o momento de facelas e de sacalas. E de verdade estou super ilusionado porque vos podo decir de verdade, para min é o mellor que eu podo facer hoxe en día, a nivel produce, a nivel de escritura, espero que a nivel colabos tamén. E bueno, pido vos que si vos gusta o que eu fago e me levades apoiando moito tempo, moitos de vos sei que é así, pois que ruledes a noticia, que creedes un pouquinho de expectación. Obviamente sacarei algún videoclip antes de que saia o disco. Non vai sair nin mañá, nin pasado, ni dentro de 2 meses. Isto vai levar un tempo, pero quería darvos a noticia porque me fai a de ilusión, a verdad. E espero que dentro de X tempo, cando saia o disco, cando vaya revelando cousas del, pois estedes aí para velo e para escoitalo. E darvos as grazas a todos os que estades pendentes da música que vou facendo. Un saúdo.